Nino Mirón afirmou ter prácticamente pechada a contratación dun dianteiro arxentino. É un xogador que ten gol, que é un dianteiro de 24 anos, e que posiblemente o domingo poida estar aquí, pero non vou decir nada máis hasta que este pechado. Outro que podería vestir de granate é Xovanela, aínda que no seu caso tería que producirse antes unha baixa no mediocampo. Tivemos conversacións, pero de momento non chegamos a ningún acordo, non porque o xogador non quera vir, nin o Pontevedra non desexe que este aquí, pero tería que haber saídas para que poida haber entradas en ese sentido, nesa demarcación. Moito máis lonxe está a posible contratación de Gustavo López, un xogador que económicamente non está ao alcance do club pontevedrés. Non nos dixo que non, pero, bueno, tampouco nos abriu a porta a que poida vir. Non o descartou totalmente, pero eu penso que é moi difícil que poida xogar no Pontevedra. Se se concreta a fichaxe do dianteiro no Pontevedra, só lle faltaría incorporar un extremo esquerdo para pechar o equipo.